A alcaldesa de Lousame visitou as obras de mellora de seguridade viaria que se están a acometer na estrada de Porto Bravo ao Confurco, ao seu paso por Aldea Grande. Os traballos iniciados esta mesma semana consistirán na ampliación da calzada a 7,5 metros de ancho. Construirase ademais unha senda peonil de medio quilómetro na marxe esquerda. Pois se ampliará, como vedes, é unha vía moi estreita, donde hai pois un establecemento hosteleiro, donde está o Club de Xubilados moi cerca, donde hai poboación e que collen o autobús nenos para ir hai autobús escolar, e é, pois, non está garantida a seguridade vial. Con esta actuación eu creo que se vai a mellorar moito en ese aspecto, haberá beira rúas de 2 metros e a vía pasará a ter, pois, do que ten agora 2 metros e pico, a ter casi 7 metros. Teresa Villaverde aproveitou a súa comparecencia para pedir desculpas aos veciños polo retraso nas obras comprometidas dende hai anos. Malia todo, a alcaldesa quixo agradecer á Deputación da Coruña o financiamento para executar estes traballos que constitúen a primeira das tres fases para completar as melloras na travesía ata o Confurco. Pois que a levamos no programa electoral, que a presentamos no Club Social de Aldea Grande en plena campaña, que fixemos as xestións cos veciños, que estive en presente cando viñeron a buscar a documentación para a expropiación, que a visitou o diputado de Vías e Obras no 2016, non la concederon no 16, que no 2017 se cursou a invitación ao presidente da Diputación para que viñera a Lousame e así veu e pudo visitar as vías da Diputación e a necesidade que teñen de actuación, e donde se comprometeu, nos lle agradecemos esta actuación, por suposto, que xa estaba comprometida e estaba en vía de licitación, e se comprometeu a facer que esta fose a primeira fase da chegada ao Confurco, é dicir, que se fixera de aquí ao Confurco en tres actuacións, en tres proxectos individuais, e este sería o primeiro. Por outra banda, a alcaldesa informou da inminente adxudicación da rehabilitación da ponte de Berrimes e a mellora do acceso a Sabugueiro.